Avanzamos con noso magazín en Radio Limia Cadena Ser e hoxe a nosa convidada no espazo para entrevista é a alcaldesa de Rairiz de Veiga, Asunción Morgade, a que podemos saudar xa. Moi bons días, alcaldesa. Moi bons días. Temos moitos asuntos que tratar. Podemos falar, por exemplo, das actuacións que estades levando a cabo para reparar o firme de varias aldeas de Rairiz. Contanos. Sí, pois así é, o firme e o acceso aos povos, pois como sempre é unha das nosas prioridades. E estes días pois actuamos en 4 povos, concretamente no Toxo, en todo o pobo de Rosén, acceso a Pereira e no pobo de Padroso. Queremos saber tamén, alcaldesa, en que situación se atopa o proxecto de concentración parcelaria. Bueno, pois o proxecto de concentración parcelaria, como ben xa falamos noutras ocasións, comenzou en agosto por parte dunha empresa de enxeñería que está facendo o levantamento topográfico ahora. Se remataron as medicións, están coa elaboración dos planos nuns 15 días, un mes máis ou menos. Se exporán os planos no Concello, na propia Casa do Concello, se habilitará un espazo para que poidan ir os veciños a revisar os planos e demais, e o paso seguinte será a investigación da propiedade. É dicir, que todo veciño que ve a súa finca descrita no plano, pois deberá acreditar que é súa, mediante algún documento, sexan hijuelas, catastro, o que sexa, o documento que poidan aportar. Esta concentración parcelaria marcará un antes e un despois no Concello de Rairiz de Veiga a nivel, pois iso, parcelario e a nivel tamén agrícola, gandeiro. Por si, esperemos que sí, é unha concentración moi desexada por parte dos veciños, que, bueno, din que chega tarde, pero nunca é tarde, entón esperemos eso, que a concentración da terra, pois, favoreza o asentamento de máis poboación en Rairiz e todos os veciños, xente nova, que ten explotacións agrícolas e demais, pois, poidan traballar a terra con máis facilidade, tendo a toda concentrada. Podemos falar tamén de deporte. Contanos, alcaldesa, algo máis sobre o torneo de fútbol sala que terá lugar en agosto este ano, e que ademais é unha novidade. Sí, pois é unha novidade que este ano pois os rapaces que organizan a Romaría da Saínza pois van facer unha presaínza no campo da Saínza, digamos, un torneo de fútbol sala para ir quentando motores para a Saínza. Bueno, que vai ser o fin de semana do 8, 9 e 10 de agosto. Xa teñen varios equipos inscritos e, bueno, están moi ilusionados. Será unha fin de semana moi divertida, vai haber eso, partidos de fútbol seguido, vai haber bar, comidas, é dicir que poderán pasar o día na Saínza como se fose unha romaría. Estades así apostando polo deporte no Concello de Rairiz? Sí, vai ser unha nova aposta do noso Concello. Que ahora mismo, pois, non contamos con equipo de fútbol e estábamos un pouquiño parados no tema deportivo, entón vamos a intentar encauzalo de novo. Este ano haberá nova edición do campamento de verán. Estades traballando xa na súa organización? Sí, así é, xa estamos traballando na organización. Vamos ter numerosas actividades para os nenos no tempo de verán, nos meses de xullo e agosto. E, bueno, o campamento vai se dividir en xogos, actividades, e vanse facer nos exteriores do colexio, nos campos do colexio e na piscina do Concello. Hai expectación sempre ao redor deste campamento de verán? Sí, bueno, o noso campamento de verán, pois, afortunadamente, ten bastante éxito, non só por os nenos que viven aquí todo o ano, xa que hai moitos nenos que veñen de vacacións ao Concello que viven fora e, bueno, participan tamén todos os anos neste campamento. Promove tamén este campamento a conciliación, entendo que tamén é unha preocupación do Concello. Así é, esa é a idea, eso, favorecer a conciliación da vida familiar e laboral, xa que moitos pais no verán eles siguen no seu traballo e, bueno, son 2 meses que o Concello lle vai axudar cos nenos. Moi ben, pois Asunción Morgade, a alcaldesa de Rairiz de Veiga, moitísimas grazas por estar hoxe con nos en Radio Limia Cadena Ser, por darnos unhas pinceladas da actividade do Concello. Este é o noso interese en Radio Limia Cadena Ser, facer un percorrido polos distintos concellos da nosa comarca e afondar nesa actividade municipal. E ademais, pois, facémolo encantados coa súa alcaldesa. Asunción, moitas grazas. Moitas grazas a vos. Bo día.